Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuído por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura toni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil Gold Combi. Fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Xunta abre a consulta pública o anteproxecto de decreto sobre contaminación por nitratos de orixe agraria. O presidente autonómico lembrou que a normativa europea obriga aos estados a controlar o nivel de nitratos que hai nas augas procedentes da actividade agrícola e declarar zonas vulnerables ás que sobrepasen os límites permitidos. Antes de designar zonas vulnerables, é necesario que se acredite que os nitratos de orixe agraria son causantes significativos determinantes da posible contaminación. Galicia xa reclamou varias veces ao Goberno Central os estudos que son necesarios para acreditar que cantidades dos nitratos proceden da actividade agrícola e cales de outras fontes, porque non só proceden da actividade agrícola. O Goberno nos transmite que ainda non rematou estes estudos, pero nós temos que seguir avanzando e hoxe aprobamos a comenzar a tramitación abrindo consulta pública. Pese a non contar aínda cos informes definitivos do Ministerio para a Transición Ecolóxica, a Xunta iniciou a tramitación da norma. Entre outras cuestións, o decreto determina o procedemento de declaración de zonas vulnerables á contaminación por nitratos de orixe agraria. E por iso, mentres agardamos a que o Goberno Central nos facilite os estudos cos datos definitivos e concluíntes que son necesarios para esta designación, avanzamos xa na tramitación da normativa necesaria que aporte seguridade xurídica no caso de ter que declarar zonas vulnerables a nitratos. A través deste decreto determinamos o procedemento de designación desas zonas vulnerables, no que se require contar con ese estudo necesario de presións que está pendente de elaborar por parte do Goberno Central. En esta norma tamén incluímos o desenvolvemento de programas de actuación para previr e reducir a contaminación, baseados na información científica dispoñible. Ademais, esta norma inclúe outra serie de medidas como a elaboración dun plan autonómico de xestión integral dos excedentes das dexeccións gandeiras, a regulación da rede autonómica integrada de instalacións de eliminación e valorización destes residuos ou a creación de códigos de boas prácticas nas zonas vulnerables para reducir a contaminación. Lembrámolo a semana pasada e volvo a recordalo hoxe. É preciso ter en conta as peculiaridades de cada comunidade antes de fixar os criterios para declarar zonas vulnerables por nitratos.
Non ten sentido culpabilizar a actividade agrogandeira cando claramente os gandeiros e agricultores son os sostén e os principales coidadores do territorio e tamén garantes da soberanía alimentaria do país. Eles, máis que ninguén, son os primeiros interesados en levar a cabo prácticas sostibles e respetuosas coa contorna na que viven e traballan. Así, en relación co procedemento de declaración de zonas vulnerables, resulta imprescindible a acreditación da orixe agraria da contaminación por nitratos, o estudo de presións agropecuarias urbanas e outras que poidan considerarse significativas que está a elaborar o Ministerio para a Transición Ecolóxica é a ferramenta que permite determinar a orixe agraria da contaminación. A designación exixirá sempre a previa acreditación no expediente de que os nitratos de orixe agraria contribúen significativamente á contaminación das augas afectadas. Por agora, en ningún momento o Ministerio nos transmitiu un documento no que se identifique como principal orixe desta contaminación por nitratos a de orixe agrario. Esta é a razón pola cal na nosa comunidade aínda non se teñen declarado zonas vulnerables. Pero se chega o momento de ter que declaralas, Galicia xa ten unha folla de ruta clara e unha regulación que detalla perfectamente como facelo. Como ven, en Galicia estamos preparados para cando o Ministerio decida cumprir coa súa parte de responsabilidade. En definitiva, pedimoslle ao Goberno central rigorosidade, axilidade na elaboración dos estudios pendentes e criterios claros e adaptados á realidade galega. Moitas gracias. Na norma recollese tamén que a Consellería do Medio Rural poderá elaborar un ou varios códigos de boas prácticas agrarias que terán en xeral a natureza de recomendación, pero que serán de obrigada aplicación nas zonas vulnerables e poñeránse en práctica programas de actuación para previr e reducir a contaminación, sempre tendo en conta a información científica de que se dispoña que se revisarán cada 4 anos. Durante 3 días o Rosal volveu demostrar que o viño pode ser moito máis ca unha bebida, pode ser identidade, encontro e alegría compartida. E a vida é un soño de auga, luz e no Rosal, viño. Estas palabras que lembran a forza da natureza e do noso río definen tamén o que somos como pobo, o que celebramos aquí hoxe. Unha terra que produce viño, vida e identidade. O viño do Rosal non é só unha bebida, é historia de milleiros de persoas que coas súas mans traballan día a día. É a tradición que une xeracións, é o símbolo dun territorio vivo e, como ben dicía Nani, orgulloso de seu. Y siempre es un placer estar en Rosal. O sea, el Rosal tiene la ventaja de que
tiene unos vinos extraordinarios, bueno, todos los vinos de Rías Baixas son extraordinarios, pero en el Rosal también. Tiene la ventaja de que tiene unos paisajes maravillosos, un clima extraordinario también y una gente pues fantástica, ¿no? Entonces, venir al Rosal pues siempre es muy grato, es muy agradable, y para el Consejo Regulador, lógicamente, apoyar todo este tipo de iniciativas que surgen del sector tiene sentido, y además pues nos anima a seguir amplificando nuestro mensaje, dar a conocer las particularidades y las identidades que tiene cada uno de los territorios que conforman Rías Baixas. A 33ª edición da Festa do Viño do Rosal deixou un excelente sabor de boca no Concello e no sector. A Praza do Calvario acolleu a milleiros de persoas dispostas a gozar do viño e dun programa pensado para todos os públicos. E nada máis e nada menos que cumpre 33 anos, sendo recoñecida ademais como festa de interese turístico. Polo tanto, non falamos de calqueira cousa. Falamos dunha das datas máis importantes no calendario galego. Quero dar a benvida e agradecer a presenza a todos e a todas vos. En primeiro lugar, a veciñanza rosaleira, porque o certo é que esta é a feira do viño onde todos aproveitamos para amosar o noso agarimo, a nosa hospitalidade e poder brindar pois coas nosas familias, coas nosas amizades e tamén desexarlle o mellor aos que veñen de fora, as nosas visitantes. O encargado de dar o tiro de saída á festa foi o asesor vitivinícola da Embaixada de China, Xi Yangsang. Fixo cun emotivo pregón no que destacou a unión entre viño e cultura no territorio galego. Es una experiencia excepcional y irrepetible para mí, porque es un honor, como tú dices, y es algo histórico de la zona y de calidad, y yo veo que es algo que me voy a quedar en mi cabeza sin olvidar. Sang tamén dirixiu unha cata comentada de viños do Rosal momentos antes da inauguración da cita. O experto guiou a 80 persoas a través dunha viaxe sensorial polos viños das adegas desta subzona. La primera palabra es elegancia, mucha elegancia de Rías Baixas, porque hay muchos vinos blancos que son frescos. Fresco no es una palabra ya vale para los vinos finos del mundo, sino que elegancia. Y Rías Baixas, aunque catamos mucho vino de cosecha, 2024, si catamos el mismo año o siguiente año, pero sí que tiene esa virtud de elegancia. Y si catemos unos vinos con 20 años de crianza en la bodega, elegancia sí que está ahí, incluido más profunda. Eso es la sensación. Entonces, y hoy todavía lo ha corroborado más en la cata, o sea, la sensibilidad que manifestó, que expresó hacia los vinos, esa visión que nos dio de cómo se pueden entender los vinos al margen de las características técnicas, organolépticas o fisicoquímicas, o de hablar de territorio. Él hablaba de otras condiciones, o sea, él soñaba con los vinos, ¿no? Entonces, para mí eso, bueno, sí que es cierto que el vino te evoca cosas, pero a lo mejor nunca había llegado yo a tanto, y a lo mejor tengo que empezar a plantearme los vinos desde otro punto de vista, o sea, como con otras posibilidades, otro enfoque, otras características, y bueno, pues esto, desde luego, vamos, me sorprendió, y me sorprendió muy gratamente. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. O epicentro da cita foi un ano máis a Praza do Calvario. Dende os seus stands, 9 adegas ofreceron aos visitantes unha ampla selección das súas mellores elaboracións. Un espazo no que, ademais de degustar e mercar, o público entra en contacto directo cos viticultores e adegueiros. Bueno, isto é unha festa local, por así decir. Ven xente de outras zonas de outras provincias de Galicia ou incluso de fora de Galicia, pero non é tan masificada, por exemplo, como pode ser Albariño en Cambados, que xa é unha festa multitudinaria. Isto é máis local, máis familiar, máis achegada
o público que non quere festas de moito mogollón, aquí estáse moi ben, este é un paraxe indiscutible. Pois eu destacaría que é unha feira moi acolledora, diría. É acolledora, é moi cercana, tamén sentín como moita cercanía do pobo, e do concello tamén, é bastante profesional, que a veces botamos de menos en algunhas feiras, ¿no? Este carácter un pouco máis profesional. Miramos co poñente que tivemos o pregoeiro, que foi unha maravilla, fabuloso, e a verdade é que estou encantada. É o primeiro día, pero gústame moitísimo o sentir da feira. Ao final é a nosa festa, non? A min gústame pensar que se recollemos os froitos dunha zona privilexiada, pois que menos que poder disfrutar na zona privilexiada dos caldos propios e dos colegas, que é o día de non competir, de abrir botellas dos outros adegueiros e festexar como foi o ano, non? Para nós, estar en unha festa do Viño do Rosal é moi importante. Nós somos do Rosal, o que queremos vender, o que queremos transmitir en cada botella é o territorio, é onde estamos, son os viños que facemos aquí e como os facemos, a nosa maneira de sentir os viñedos e que logo o que acaba na botella para que a xente poda disfrutar dun territorio, non só dun viño, dunha variedade, sino dun lugar onde se unen o Océano Atlántico, se funde co Miño, se funde cas montañas que temos ao redor e podemos transmitir todo ese paisaxe que temos nesta subzona do Rosal, nesta feria, ao redor do mundo, se cadra. As catas profesionais e as actividades divulgativas sumáronselle as propostas musicais para todos os gustos. Tamén o nomeamento dos cavaqueiros e confrades de honra. Alfonso Dorado, do Grupo Filatélico e Numismático Val do Rosal, foi homenaxeado nun acto sorpresa. Outros confrades de honra foron a Unión Deportiva Ribeira, a Sociedade Deportiva Atlético Novas, Marcelino Escola e o propio pregoeiro. Pues tenéis suerte vosotros y nosotros también yo voy a hacer bien mi trabajo como un comunicador para transmitir todo lo que me habéis dado vosotros de corazón al vino y de este cuerpo a esta tierra, a mis públicos, y luego intento atraer a la gente acá para que se siente igual que yo he disfrutado porque es un rincón importante a nivel mundial, pero falta el descubrimiento y es una cosa que yo quiero hacer, es mi compromiso. A aposta pola sostibilidade deu un salto adiante este ano grazas á presenza de vasos reutilizables, puntos de auga e actividades de sensibilización ambiental, cun posto de xogos de reciclaxe e de compostaxe. Ademais, contouse con servizo de seguridade especial coas forzas de Policía Local e Protección Civil do Rosal, Garda Civil e reforzouse o servizo de autobuses para que todas as persoas gozaran dunha festa máis segura. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Meaño estivo esta fin de semana de festa. O Concello celebrou a 24ª edición da súa Festa do Viño. A verdade é que estamos encantados. Cada ano é unha festa que se está consolidando, é unha festa que hicimos con criterio. Temos 3 zonas diferenciados, temos un stand con 22 bodegas de aquí do Concello de Meaño. Temos unha zona de gastronomía e temos unha zona para a música. Entonces, estes días hai unha programación variada de as 22 bodegas, gastronomía e música. Os viños de Meaño son uns grandes viños que pertenecen tamén á denominación de orixe en Rías Baixas e son uns grandes viños. Levan moitos anos cosechando e saben moi ben todos o que fan en estas bodegas de Meaño. E a cosecha do 2024, a denominación de orixe en Rías Baixas, pois clasificouna como unha cosecha excelente.
debido ao bo tempo que tuvemos o ano pasado, o bo verano que tuvemos, pois é unha cosecha catalogada como excelente. A contornada praza do Concello acolleu ata 3 espazos destinados á festa, dunha banda a carpa central. Aquí localizáronse as 22 adegas meañesas que fixeron as delicias dos asistentes coas súas elaboracións. Bueno, a cosecha foi estupenda e a festa está sendo moi ben. Sí. Moito éxito e con moita participación. E o viño está bo, non? O viño está fantástico. Cal é o mellor viño? Supoño que me vas a dicir o teu, pero bueno, cal é o mellor viño? Todos están moi ben. E o teu tamén? Tamén. Sobre todo o ambiente familiar que hai, os varios formatos que existen nesta festa que a xente ven a disfrutar, non só beber, ven a disfrutar da festa e de Meaño sobre todo. Super rico, sí. Cada vez se melloran, isto é unha maravilla vir aquí a Meaño porque a xente xa vexo que está cada día mellorando moito. O viño é bo todo, agora non hai viño malo. Beautiful, amazing, el vino es muy rica, es muy buena. Muy bueno, ¿y tú qué opinas? We love here, fiesta, amazing. Pola súa banda, a zona de arborado reservouse para a área gastronómica, mentres que a música foi a protagonista dun espazo próximo. Todo compoñendo unha proposta completa para seguir conquistando os milleiros de asistentes que non perderon a cita, entre eles numerosas autoridades. Un orgullo ver unha festa e que sexa do viño, porque, o viño supón para a provincia de Pontevedra moito, desde o punto de vista do motor económico, de emprego, de tradición, e desde o punto de vista turístico, que nós estamos a fazer unha aposta moi grande no que se refire no turismo. Festas como esta pois ensalzan un produto que nos coloca no mapa e que todos e cada un que proba o viño da DO Rías Baixas, con as excelentes bodegas aquí en Meaño, por fai que xa quede enganchado a él e non deixe de consumilo en calquera parte do mundo no que viva. Que entenderíamos en Galicia se non uníramos ao turismo e a nosa gastronomía á cultura, e polo tanto isto é tradición e por iso estamos aquí apoiando esta festa. Hai que compartir que unha comarca que un dos seus sectores produtivos máis importantes e polo tanto nesta época de verán que se achegan turistas, visitantes e moitos máis veciños e cidadáns, pois fan de Meaño un concello único e unha oportunidade irrepetible. O domingo celebráronse os actos centrais. Este ano o pregoeiro xogou moi preto da casa. O escollido foi o actual presidente da Real Federación Española de Fútbol e veciño de Ribadumia, Rafael Louzán. Vamos a seguir, todos que somos daqui, que queremos e que amamos os alnés, seguir promocionando este viño polo mundo. Hoxe é o rei probablemente dos viños blancos no mundo, o albariño, e polo tanto creo que se o seguimos facendo ben entre todos, lograremos darlle a promoción que se merece todavía e tamén lograremos promocionar a nosa terra, que creo que ahora mismo pois está nun momento excelente. Que ademais eu teño asistido con anterioridade a esta exaltación e que pouco a pouco foi crecendo e ver de que maneira hoxe pois está chea de visitantes e de xentes que veñen de moitos puntos de España, incluídas as cofradías tamén que hoxe nos visitan. Louzán tamén se incorporou como embaixador de honra do viño meañés da man do cuarto capítulo de Confrarías. Pola súa banda, o director de la Vuelta, Javier Guillén, foi nomeado confrade de mérito. Como confrade de honra foi homenaxeado Julio Rodiño, hostaleiro de Meaño. En canto os membros de número foron José Barreiro, María Meis, María Luisa San Martín, José Manuel Arosa, Gloria Padín, Maite Galiñanes, Carlos Ribeiro e Mónica de la Fuente. Pois unha satisfacción é unha que se hayan acordado de min como veciño e como persona que dou un empuxe a Meaño co seu negocio a base de lucha e sacrificio, donde Meaño foi conocido en todas as 4 provincias gallegas, aparte das 4 provincias de Madrid, de Barcelona, de Sevilla, de todas partes, chegaron a Casa Rodiño solo de boca en boca. Ademais deste acto de nomeamento das donas e cabaleiros, a carpa acolleu o acto de irmandamento coa Confraría da Anchoa do Cantábrico, con sede en San Sebastián. A festa está sendo moi importante porque este ano veñen 29 cofradías, de 4 de Portugal, 3 de Francia e o resto de toda a Península Ibérica. Estamos moi contentos, todo ha salido ben, a pesar de que choveu pouco, pero todo moi ben. A programación continuou coas actuacións de amigos do acordeón Rías Baixas, a charanga Alambique e o Grupo América.
Viño, patrimonio, cultura e gastronomía son os 4 piares que marcaron a visita de 4 xornalistas españois de viaxes pola ruta do viño Rías Baixas. Durante 3 xornadas, Pepa García, Noelia Ferreiro, Cristina Candel e Óscar Checa visitaron algúns dos asociados deste roteiro e coñeceron de primeira man a ampla oferta enoturística desta asociación sen ánimo de lucro. O percorrido comezou cunha visita a 2 adegas asociadas da subzona do Rosal, así como un percorrido polos xardíns e as instalacións do Castelo de Soutomaior e unha cea no parador de Cambados. Despois visitaron o centro de Cambados e outras 4 adegas, ademais de realizar un circuito en catamarán pola ría da Arousa. Un percorrido maridado coa gastronomía típica da subzona do Salnés e un taller de cociña cun chef experto en pratos tradicionais das Rías Baixas. Cada ano esta asociación sen ánimo de lucro organiza unha viaxe de prensa na que recibe un grupo de xornalistas tanto nacionais como internacionais, co obxectivo de dar a coñecer os seus asociados o seu abanico de experiencias. Actualmente a Ruta do Viño Rías Baixas conta con 50 adegas asociadas e promove plans de turismo que combinan a cultura do viño de os Rías Baixas con natureza, deporte, actividades marítimas, museos, aloxamentos e restaurantes de primeiro nivel. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Zorvec Vinabel, el nuevo fungicida para el control eficaz del mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha. La resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabel en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.